Os Pendellos Restaurante e Pulpería, un establecemento con moita historia e cunha situación privilexiada carón do Parque Luisa Ribadulla. Comedor con capacidade de ata 150 comensais. Os platos tradicionais co sabor caseiro de sempre e unha ampla variedade. Celebra con nos o teu aniversario, comunión, bautizo ou calquera evento. Máis de 15.000 metros cadrados de zona xardinada ao seu arredor. Os pendellos enchantada. Club Atletismo Chantada ten depositada moita ilusión na que será a primeira andaina de Chantada. Nas últimas horas andan a mil para deixar listos todos os detalles e decidiron ampliar o prazo de inscripción ata o día de mañá Benres por se hai algún indeciso dos que agardan a última hora. A andaina será o domingo. Nesta tarde pisamos de novo o percorrido de 21 km e acompañamos os seus organizadores nas tarefas de sinalización para que non haxa lugar a perderse. Está todo limpo, os pasos que houve que habilitar tamén, houve algunhas zonas que houve que facer escaleiras ou eso para facilitar o acceso. Eh, bueno, mal ven o tránsito. Entón, esas afeirías que temos todo rematado, o tema de abitriamentos e todo eso está pechado, o tema dos agasarios están todos encargados, e, e bueno, ahora queda pues, a, da última hora, que é un pouco pues, a infraestructura do campo de fútbol para o que é a saída, e, e bueno, e a señalización en sí. E leva 358 señales, eh leva dúas escaleiras leva eh, unha pasarela sobre o río, eh en fin, leva mm, dous pasamaos para axudar na nunha zona que que ten un, un pouco de desnivel. O sea, eh, queiras son non pois pues, infraestrutura, logo pois, pues, bueno, polo propio número de participantes pois pues, tamén se multiplica o traballo. Polo momento houve xa unha boa resposta de veciños e tamén moitos visitantes de todos os puntos de Galicia para participar nesta cita que mestura deporte, natureza e paisaxe. A inscripción teóricamente eh, pechaba xeo, xean que llevamos dar un pouquiño máis de plazo a, a tamaña a da noite, eh, estamos xa en torno aos 230 participantes incluindo, incluindo a andaina de, de raparigos tamén. Estes es gozarán tamén de actividades paralelas que serán coordinadas polo equipo xantadino de Belaísca. O domingo será un día perfecto para camiñar, segundo pensan dende a organización o Club de Atletismo en colaboración co Concello de Chantada. Anque as previsións meteorolóxicas son así un pouco... Non se sabe moi ben o que vai ocurrir, pero, pero bueno, pensamos que sí que vai estar un día estupendo para camiñar. A temperatura vai ser boa, anque caeran unhas gotas non pasa nada porque, porque non, non vai facer frío, se sí que o sabemos seguro, E sí, animar a xente, porque a verdade é que e, e, eu creo que merece a pena. Eu nos fixémola varias veces e eu a verdade ainda non me aburrín de facela. Compre sempre lembrar horarios e pedir a máxima colaboración dos participantes. A xente que non teña o mellor, eh, tanta costumbre de, de acudir a nainas, para que veña con, con, tempo suficiente. A saída é ás nove da, da mañá do Campo Sangoñedo, da propia Porta do Campo de Fútbol, pero, claro, hai que facer un... hai que recoller pues, un dorsal anteriormente, facer abonar a inscripción a xente que non o teña feito. E entón, pois bueno, eh, si, como decía o compañero, se si and, vamos a andar rozando por esas 250 persoas ou incluso superalas, pois pues, pedimos que veña con un pouco de antelación para que nos dé a tempo de, de ter esa salvedade eh, feita a tempo e eh, salir puntuais, porque eh, canto, puntuai, o sea, canto máis puntuais salgamos, máis tempo para disfrutar toda a maña teremos de Andaina, non? Un percorrido sen dúbida proveitoso para descubrir novos recunchos e paisaxes que moitos dos propios veciños non coñecíamos. Estamos no cerca dun punto de apetollamento con unhas vistas increíbles, non? Sí, eh, bueno, este está estratégicamente aí feito porque é un pouco unha recompensa a Andaina, eh, o perfil é, é moi favorable, casi son sete kilómetros picando hacia baixo, logo veñen 300 metros de subida duros, eh, pero logo o resto do percorrido pois pues, é un, un sube baixa e un, un, llano, o sea, un pequeno tramo de sube baixa pequeniños, pero bueno, casi todo llano. E este pois pues, é o premio esa subida dura, é eh, un habituallamento con as vistas espléndidas, pero bueno, non é o único, hai moitos, moitos puntos que van a chocar moito, vamos a andar polo canal dunha presa, vamos a subir unha, polos escairos do, das muras dunha ribeira, que pouca xente por vai ter a oportunidade de facelo por moitas andanas que faga. Eh, despois, pois, bueno, tamén a singularidade do camiño atravesando Soutos, Ribeiras ou, ou Hortas, eh, que están aí ao lado o carón de Chantada e que, que, que para moitos son desconhecidos eu creo que vai ser realmente encantador.